Pois éramos 5 alumnos, 6 alumnos, me parece, nese curso, e só pasamos 2. Unha era Maricruz, que está por aí comigo, e a outra era eu, e as demais suspenderon. Claro, tivemos moito disgusto. E nos maios, pois eu estábamos lendo as flores e rezando e tal, e eu dixen que eu rezaba por as injusticias que se cometían no colexio. Entonces, eso causoulle moita gracia a Ferrín, que estaba ali tamén, de profesor. E despois sempre me recordou cando era máis bella. Era un colexio que tiña moitas cousas, non? Que non solamente nos daban clase os mestres das asignaturas, sino que tiña moitas actividades e que daban moi ben de comer, moi ben de moitas cousas, entón a mí parecíame que debía ser moi costoso, que debía ser moi caro. E despois facíamos teatro, as funcións, ademais de todas esas cousas do coro, que ás veces interviña, outras veces non, o ballet clásico, interviñan os párvulos tamén, os parvulitos, os de primeira enseñanza, os de enseñanza secundaria, todos interviníamos, pero cada un nas súas cousas, no que se distinguía mellor del, porque era un colegio que educaba, e o verbo educar quer dicir sacar afora o que o alumno ten, as habilidades e as cualidades que o alumno ten. Entonces, claro, nese sentido, pois era un colexio moi moderno, trataba de, efectivamente, entonces, eu distinguinme, que o digo aí, como recitadora, declamadora, lectora de textos, poemas ou non poemas, como actriz, formaba parte do cadro de actores, desde que cheguei, no ano 59, xa díxome tua nai, o outro día, que xa figuraba esa data na fotografía da Farsa das Docas, por atrás. Ela foi a narradora. Para esa función, don Ángel González, que era outro represaliado de cando a guerra, que estaba ali tamén, era o profesor de dibuixo, e tamén era medio galeguista, ele, medio, a súa muller, non sei se ele tamén, era canaria, pero non sei, ele era moi amigo de don Ricardo, e entón fixo unha especie de púlpito, todo pintado con pintura abstracta, porque a peza representouse fora, no xardín, e nas hortas do colexio, porque no colexio tamén había hortas, que se plantaban cousiñas os nenos, despois eso xa foi decaíndo. Entón ali, pois, representamos a Farsa das Docas e non había decorado, entón aquel decorado abstracto era para que todo o mundo se imaginara o decorado. E o que dirixía o teatro era don Ricardo. Era don Ricardo, eso indudablemente, e os ensaios e todo. Sí, eu estuve de narradora vamos a ver, eu introducía os personaxes, estuve de narradora, sí, era unha persona que iba narrando que... Había como unha palestra, non? Sí, había como unha especie de púlpito que estaba pintado por fora, pintaron don Anxo, o profesor de dibuixo, cos alumnos, así, pintado así, moi... Eu lembro-me moito tamén de don Anxo, o profesor de dibuixo, que era unha excelente persoa. Era unha persoa que se vía que era humilde, que era moi boa persoa, moi bo profesor. Bueno, e de outros profesores tamén me lembro, despois de outros profesores que me deron clase, había ademais profesores e profesoras.
Acórdome, por exemplo, dunha profesora que nos causaba moita admiración e que era, que lle chamábamos a Teixeiro, que nos daba clase de historia, de geografía, de historia, de geografía, historia. E sempre que daban clase de historia e de geografía, tamén había que dar algo da etapa que estaban explicando, explicaban algo de Galicia, daquela época de Galicia. Eu fixen, non me acordo ben, iso é o problema, o do Círculo de Caucasiano, de Bertolt Brecht, deso estou certa, unha versión de Enrique VIII, e a Farsa das Docas tamén, pero parece que recordo haber feito tamén Antígona, pero non a de Sófocles, me parece a de Anúil, e fixen, e non sei por qué, tamén me parece que fixen a Aulularia, que recordo algo disso da Aulularia. Como digo aí, xa se pode ver que don Ricardo non estudiaba con nosotros solo a literatura española, senón a literatura clásica, europea e universal. De feito, deu-nos no último curso, cando facíamos sexto do bacharelato, deu-nos un trimestre, deixou o programa ordinario e deu-nos un trimestre toda a literatura europea do momento, así que falou do existencialismo, de Sartre, de Camus, de Anouilh, por exemplo, e de todos eses autores. Tamén eu ia falar dos rusos e tamén dos norteamericanos, de Faulkner, de Steinbeck, de O'Neill, de todos eses. Ainda hai pouco, non sei onde botei, tiña o caderno por aí onde recollía todas esas. As súas clases eran moi prácticas. El non nos facía estudiar as biografías dos autores e todo iso aí, non, el estudiábamos as obras, pero estudiábamos lendoas e estudiábamos procedimentos concretos. E por que se distinguían esos procedimentos? Os profesores de Fingoi eran profesores que eu os vía como profesores, como che diría eu, sobre todo algúns víos así como un pouco bohemios. Por exemplo, o profesor que tiñamos de dibuixo era un señor que, non sei se porque lle molestaban os cintos ou porque, viña con un pantalón atado con un cordón, con unha corda, levaba unha cordiña fina desas que atan os paquetes e levaba o pantalón atado con un cordón. Entón, eso, todos nos facía gracia, non nos ríamos del, pero facíanos gracia, parecíanos que era unha cousa peculiar del. E levaba o pelo largo, era calvo por aquí, pero despois levaba o pelo un pouco largo. Si había materias do programa escolar dese curso determinado, e logo había unhas actividades propias do colexio, como era, por exemplo, pois a gaita, tocar a gaita, tocar a pandereta. Puñénos, por exemplo, acórdome dun pasaxe do Quixote de Cervantes, que no que dice Don Quixote, cando vai, é da primeira parte, me parece, non sei, cando vai nunha xaula, entonces decía: leoncitos a milla a tales horas. Entonces decía,
que figura retórica hai aquí, que se nota, que se ve, que tal cual. Veña dilucidar, hasta que por fin caemos en que era a ironía. Porque Don Quixote dicía leoncitos a milla tales horas, porque para asustalo sacabanlle unha cousa de leoso, non sei que, dicía leoncitos a milla tales horas. Enseñábanos as metáforas, como se recoñecían, como, todo eso, enseñábanos cousas concretas, e tiñamos que explicar o texto cos seus términos, cingido ao texto, non valía que quixeras dicir o que tú quixeras, non, tiña que ir ben, sabes, ben. E despois, unha maneira de estudiar a literatura que foi moi apropiada, porque realmente así é como está hoxe a literatura. Hoxe non se estudia nin a biografía, eso carece de máis ou menos de importancia, só algo porque se relaciona coa obra ou se ten incidencia na obra, pero non, hoxe estudian sobre todo as novidades do tipo que sea, lingüístico, que aparecen no texto, e como en determinados momentos a literatura vai cambiando, e tamén nos facía moito falaba con insistencia da relación da literatura coa época, sabes? O sea, o Renacemento, pois o Renacemento sobre todo tiña bastante a idealización da muller, de todo iso, tal, e caracterizábase moito polos epítetos, por todas as cuestións, tal, viña o Barroco, pois o Barroco eran os fortes contrastes, o pesimismo, tal ou cual, e tiñamos que, sabes, relacionar con eso, sí, eso facíanos entender a literatura en relación coa época, co movimento, sabes? Sí. Estudiábamos todo eso e explicábamos ali como podíamos, e moi ben, e con eso eu tive sempre unha idea de literatura moi clara,